señor presidente do ente público Portos de Galicia. Como vostede ben conoce, o porto comercial de Mirasol, situado na localidade lucense de Ribadeo, ten a súa principal competencia en termos de posible coincidencia na actividade e similitude da estrategia e no movimento de mercadorías nas instalacións do porto comercial do Musel na cidade asturiana de Xixón. De feito, gran parte da carga das instalacións ribadenses está relacionado co tráfico de pasta de papel xerada na factoría naviega que posee en Navia e que posee a empresa ENCE. Este tráfico é un referente histórico no porto ribadense, onde a logística desta mercadoría alcanzou importantes toneladas de exportación nos últimos anos. Son aproximadamente 500.000 de toneladas de mercadorías anuais sobre as que ten postos os seus ollos o goberno socialista de Asturias e nos últimos anos, e con maior intensidade, nas pasadas datas, o Principado ven de impulsar a obra de construción dun ramal ferroviario que ten previsto conectar a factoría de Nava co porto do Musel na cidade de Xixón. É dicir que a intención aparentemente do Executivo asturiano, polo menos de entrada, é a de convencer a factoría papeleira para que empregue estas novas instalacións portuarias como base de operacións. E co obxectivo de reter o tráfico en ENCE en Ribadeo e logo de diversas iniciativas de impulso promovidas polo Grupo Parlamentario Popular no Parlamento de Galicia e en distintos concellos e no Concello de Ribadeo tamén, a Xunta ven desenvolvendo a través do ente público autonómico Portos de Galicia un ambicioso plan que incluye desde o abaratamento das tarifas portuarias a importantes investimentos que xa están executados en este momento, como é a millora das instalacións, o drenaxe de canal de navegación do porto, as obras de ampliación da línea de atraque e un largo etcétera que vostede conoce igual que a min ou quizás millor que a min. Por eso, señor presidente, estamos a falar de unha das obras de maior cuantía e envergadura feitas na comarca da Mariña na pasada legislatura e a maiores de todo isto, é certo que Portos de Galicia desenvolveu unha estrutura de servicios portuarios para poder atender a operatividade tanto dos buques como das mercadorías específicas de pasta de papel na procura de optimización e na procura, sobre todo, de mellora da calidade do servicio. Condicións que converten as instalacións do Porto Mirasol de Ribadeo nas máis competitivas dentro do fronte portuario cantábrico-galaico. É certo que no ano 2010 Portos de Galicia e a empresa ENCE asinaban un convenio onde a factoría naviega asumía o compromiso de empregar durante un período mínimo de 10 anos estas instalacións. Empregalas para a saída de máis de 1,5 millón de toneladas de pasta de celuloso ou de calquera outra mercadoría, plazo que remata polos números que baralla e as fechas que baralla o Grupo Parlamentario Popular en xaneiro do ano 2020, e como consecuencia de todo isto, Ribadeo sigue a constituir un referente portuario principal para a papeleira, logo de que o goberno galego fora capaz de atender as necesidades logísticas da principal empresa usuaria, en este caso deste porto. Digo a principal empresa usuaria porque estamos falando, creo que o volumen do Porto de Ribadeo a nivel comercial, creo que esta empresa o que move ali en torno ao 70%, que se move o 80%, me dice o presidente, pois en torno ao 80% do que se move ali, quere dicir que dá un 20% para todo o resto. Por eso que, con todo, ante as dúbidas xurdidas polos movementos que houve nos últimos tempos, o Grupo Parlamentario Popular, imagínome igual que a todos os galegos e que todas as galegas, pero moi especialmente tamén as persoas que traballan en dito porto, os postos de traballo que ali se genera, e moi especialmente a comarca de a Mariña Lucense, cómprenos coñecer cal é a posición realmente da Xunta de Galicia, cal é a posición do Goberno de Galicia en relación con o feito que parece claro, que o Peirao de Mirasol dispón, e iso creo que a estas alturas nadie o duda, das garantías
precisas para seguir mantendo a súa actividade, tanto hoxe, e depois das reformas feitas alí, das inversións feitas alí por parte da Administración, creemos que tamén dispón desas condicións para o futuro. Por esa xestión que lle faigo, señor presidente, que xestións está a desenvolver o Goberno galego ao obxecto de garantir o mantenimento e continuidade da actividade de ENCE no porto comercial de Mirasol en Ribadeo. Esperando a súa resposta, nada máis e moitas gracias, señor presidente.